Señoras, señores e amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde os estudios centrais de Canarias Baixas, aquí en Ribadumia. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe estaremos analizando a política municipal do Concello de Moraña co seu alcalde, con Sito Gómez. Entre outras cousas, falaremos tamén da principal festa gastronómica celebrada neste Concello, que se convirte en capital de Galicia, que é o Carneiro Espeto, que será alá polo 25 deste mes de xullo, que entra nas vindeiras horas. Estará connosco tamén o presidente de Discarlus, unha das marcas de carne vacuna premium de España, e que opera e que compra e que merca gando excepcional no noroeste de España e, lóxicamente, entre no norte ou en toda Galicia e no norte de Portugal. Ele é José Portas, onte se celebraba un dos eventos gastronómicos de Sabores de Galicia, nunha agrupación que teñen para a promoción da gastronomía e dos produtos da gastronomía galega aquí no Pazo de Rubiáns, en Vilagarcía, con un evento, digamos que para profesionais do sector da hostelería. E abrimos este turno de análisis e de actualidade coa conselleira do Mar, con Marta Villaverde. Moi boa noite, benvida, como estamos, doña Marta? Boas noites, Antonio. Bueno, encantado de recibila por aquí. Nas próximas horas, logo de que acabemos a edición deste programa, empezará unha das campañas con tres dos produtos emblemas de Galicia. Non digo que os outros non o sean, pero a nécora, o camarón e o polvo son tres dos produtos que non poden faltar no verán, non? Sí, exactamente. As expectativas cales son? Bueno, as expectativas sempre son boas, sempre cando comenzamos, non, con toda a prudencia do mundo, o vaso está cheo, non? Sempre vemos a campaña sempre con esperanza e con ganas de que sea unha boa campaña. Por exemplo, a do polvo do ano pasado foi unha moi boa campaña, foron 1.300 toneladas desembarcadas, foron case 15 millóns de euros, co cal esperamos que o iguale ou a supere, porque non. Sí, a verdade é que foi unha campaña moi boa, donde aquí na ría, a lonxa de Ribeira, descargou a quinta parte de todo o polvo que se descargou en Galicia, sigue, digamos, a lonxa máis importante de descargas desta especie. Esperamos que estén todas as lonxas cheas de polvo e que estén tamén, que chegue aos consumidores e que se poida disfrutar durante todo o verán. Claro, Galicia acaba ou vai a coller o testigo da representación en materia de pesca na comunidade, na Unión Europea, en Bruselas, para, digamos que representando as outras comunidades autónomas. Este é digamos que un bo momento e unha boa acción para ir da man do Ministerio e do Ministro de Agricultura e Pesca para defender os intereses en todo o sector, non? Sí, é un posto, unha representación importante. A verdade, o pasado xoves, o 25 de xullo, fomos a Bruselas, estivemos no Arreper, no edificio da representación permanente de España na Unión Europea, e ali formalizamos o traspaso desa representación. O primeiro semestre estuvo Andalucía, tamén estive presente o 25 de xullo con nós, formalizamos e escenificamos ese paso de testigo, non? Donde este segundo semestre é Galicia a encargada de representar ao resto das comunidades autónomas. É algo moi importante porque, as rexións, ao final, somos as que temos o contacto directo co sector, somos os que coñecemos as súas necesidades, somos os que valoramos, estamos en contacto tanto con eles como co medio, e podemos trasladar tanto ao Ministro como a Bruselas esta realidade. Esta representación non solamente é a representación dos intereses de Galicia, senón que é a representación de todas as comunidades autónomas, co cal é moi importante traballar tamén con elas. Faremos grupos de traballo, traballaremos para ter propostas consensuadas, uniformes, e poder traballar tamén na man do Ministerio co esa lealdade institucional que nos caracteriza, e poder traballar e levar a visión, non? A demanda do sector, claro. As demandas do sector a Bruselas, que esas políticas que tanto nos afectan moitas veces se acomoden ás nosas necesidades. Tamén dicirche que ese día, o 25 de xuño, tamén tuvo lugar, despois de ese cambio de representación das comunidades autónomas no Agrifish, tuvo tamén lugar unha xornada, un debate no marco do Comité Europeo das Rexións e da CRPM, da Conferencia
das rexións marítimas periféricas, donde pois Galicia ahora mesmo ostenta a presidencia do Grupo de Traballo de Pesca e fixemos un debate sobre a política pesqueira común, sobre esa posible reforma da política pesqueira común, e tamén tocamos outros extremos como pois esa visión 2040 tanto da pesca, da acuicultura, que ahora mesmo tamén se está traballando en Bruselas, ou tamén esa proposta de marco financiero plurianual que tanto nos vai afectar para o período 28-34. En ese debate, en esa xornada, estábamos presentes as rexións pesqueiras máis importantes de Europa. Galicia é a máis importante, non podría faltar. E ali debatemos aspectos moi importantes que nos van a afectar nos vindeiros anos, como pode ser ese sesgo medioambientalista da Comisión. Necesitamos que Bruselas non solamente teña en conta os datos biolóxicos, os datos medioambientais, tamén teñen que ter en conta os datos socioeconómicos. Hai que cuidar dos peixes, pero tamén hai que deixar vivir os pescadores, ten que haber ese equilibrio. E despois tamén tocáronse temas importantísimos como o relevo xeneracional, como esa dimensión exterior da política pesqueira común, como hai que exixirlle a todos os produtos que entren de fora de Europa as mesmas condicións, tanto sanitarias como sociais. Igualdade de condicións. Exactamente, teñen que ter as mesmas condicións, non pode ser que nos aquí estemos exixíndolles unhas normas moi estrictas aos nosos e despois permitamos a entrada de produtos de fora producidos en condicións moitísimo máis flexibles e moitísimos máis, digamos, suaves. Exiximos igualdade de condicións. Para nós é moi importante, sobre todo porque ahora mesmo os produtos da pesca que se consumen en Europa, o 70% proceden de importacións. É dicir, estamos eliminando, estamos reducindo cuotas, estamos limitando a pesca que realizamos dentro de Europa e estamos deixando entrar produto de fora producido en condicións que non son equitativas, o que exiximos son esas condicións. E tamén porque Europa ten que despertar tamén en isto, non? Sí, non sei o que lle pedimos, ten que despertar sobre todo porque necesitamos ser soberanos alimentariamente e ter autonomía alimentaria. Necesitamos que si queremos que os nosos consumidores, que os nosos veciños, que a xente coma peixe, temos que ser capaces de capturalo nos, producilo e metelo nos nosos mercados. Claro, e o que producimos nós en acuicultura ou extractivo, non? Sí, sí, sí. Claro, entón igualdad para todos, non pode ser que Europa sea, digamos, que a hermanita da caridade onde permite aos demais todo e aos nosos non, e a nós non. Exactamente, ahora mismo vemos que se está planteando unha posible reforma da política pesqueira común, e cando falamos da política pesqueira común non solamente é o reglamento da política pesqueira común, senón é todas as normas que acompañan o reglamento de control, organización común de mercados, hai unha serie de normas que ten que modificarse consecuentemente e temos que evitar ese sesgo medioambientalista. Habrá que sudar a camiseta, non? Bueno, seguiremos traballando, aquí en Galicia outra cousa non, pero aportar información, aportar as nosas opinións a voz do noso sector e trasladarlo a Bruselas é algo que levamos facendo moito tempo e che aseguro que seguiremos facendo. E aquí como se porta o Goberno Central para este tipo de cousas? Bueno, co Goberno Central, como che digo, somos unha administración leal institucionalmente que non quita que lle reclamemos o que consideramos que se pode mellorar. Reclamamos moitas cousas, por exemplo, está o tema da sardiña, necesitamos que negocie con Portugal un reparto equitativo sobre o número de barcos e o número de pescadores. Non pode ser que este pasando por toda a costa atlántica determinados recursos que outros non nos pesquen e que non teñamos acceso a esas pesquerías. Entón, necesitamos para como outros moitos tipos de accións necesitamos que se nos escoite, non? Sí, que se nos teña en conta. Que se nos escoite, que se nos teña en conta e que se nos faga caso. As tres cousas. E que se cambien as normas que haya que cambiar para que o noso sector, para que as nosas empresas non perdan competitividade. Claro, e que non sexan perxudicadas, non? Exactamente. Bueno, se lle parece, entramos de cheo nos plans de recuperación do marisqueo e das tantas cofradías se viron afectadas polas chuvias dos primeiros meses deste ano, que deixaron a un sector moi complicado. Vostede a primeiros de xuño, fai 30 días máis ou menos, detallaba no Parlamento
o plan especial dotado con 23 millóns de euros que nos había contado aquí no mes de maio, na última visita que nos fixo e que lle agradecemos. Como está este plan? Cantos solicitaron? Poña, que datos ten a día de hoxe, 30 de xuño? Bueno, como ben dís, a principio de ano esas choivas tan acuciantes comprometeron a viabilidade de moitos dos recursos marisqueiros dos bancos de Galicia. Nada máis acabar, xa tiñamos preparado os traballos para baixar á praia a muestrear, a facer un estado de situación dos bancos marisqueiros. Aquí, de novo, teño que poñer en valor o traballo dos técnicos, tanto das cofradías como da Consellería, que fixeron unha labor encomiable, e que a siguen facendo, porque isto non é un traballo que acabe agora cos firmas do convenio, é un traballo que nos queda moito traballo por diante, e aquí temos que arrimar o ombreiro todos. Nada máis coñecer o Estado, o que vimos foi que había 25 cofradías que tiñan os seus bancos con unha afectación moderada ou severa, e activamos ese paquete de medidas dotado de 23 millóns de euros, donde o grosso, o núcleo, eran eses 19,2 millóns para convenios de colaboración. É dicir que o convenio o que é unha ferramenta administrativa donde hai partes que se comprometen. Neste caso, a Consellería do Mar adquire o compromiso coa cofradía correspondente ou coa entidade correspondente para traballar para a recuperación dun banco ou dos bancos que estén nos seus plans de xestión. A cofradía diseña unha medida de adaptación do seu plan, onde establece un plan de recuperación con todas aquelas accións que necesita para recuperar o seu banco, e aquí é moi importante entender que nin todos os bancos son iguales, nin todas as cofradías son iguales, e dentro da mesma cofradía ten bancos moi distintos, co cal non hai nin accións máxicas, nin fórmulas máxicas que aplicarlle a todos os bancos para que se recuperen. Aquí cada un necesita accións concretas e accións diseñadas por quen mellor coñece eses bancos, que é quen traballa neles todo o día, que son as entidades que teñen a autorización dese banco marisqueiro. Nada máis ofrecerlles, porque o que fixemos foi ofrecerlles ás cofradías esta ferramenta, este convenio de colaboración. Estivemos traballando man a man con elas durante estes meses neses plans, nese detalle de plan de recuperación, con todas esas accións concretas para cada un deses bancos. Unhas accións que van a ter que realizar eles, ao final, ven directamente a través das persoas mariscadoras que conforman a entidade, ou ven coa contratación de servicios, ou coa contratación ou compra de determinadas equipacións ou de determinadas sementes ou suministros para poder acometer esa recuperación. E a financiación é do 100%? A financiación, o compromiso da Consellería, aparte de estar sempre ao lado deles, porque sempre estamos ao lado deles, aquí o diálogo é constante e a atención é constante, asumimos a financiación do 100% do custe das accións do convenio. Nestes convenios, cada un é distinto dos outros. Aquí te podes encontrar con estruturas de preengorde, con arados mecánicos, con arados hidráulicos, con compra de semente, con equipación para facer algún tipo de traballo no banco, xornadas de vixilancia, incluso tamén formación para nova xente que este empezando. Temos unha serie de accións variadas, cada unha delas enfocadas a cada unha das entidades. Exactamente. E financiada ao 100%. Aí a Consellería está sendo remisa ou non? Non, para nada. Ao contrario, o que estamos facendo é, incluso cando vemos que hai cousas que a mellor se poden facer, dando ideas para tamén mellorar a proposta, o que a Consellería o que está traballando no plan de recuperación. Da man do sector, temos que facelo todos xuntos. Isto é un compromiso mutuo entre a Administración e o sector, para arrimar o ombro entre os dous e intentar recuperar os bancos marisqueiros canto antes. Intentar que ese ciclo que normalmente un molusco tarda entre 2 ou 3 anos, acortarlo canto antes e traballar todos xuntos para que o marisqueo sexa unha profesión de futuro. Hai unha serie de traballos que hai que facer antes da sementeira, non?
Sí, antes das sementeiras normalmente hai que facer moitos traballos de, pois ahora mismo, mira, chegan as algas, hai que retiralas, veñen os depredadores, tamén hai que facer unha limpeza de depredadores, hai, bueno, de todo tipo, cangrexos, estrellas de mar, hai todo tipo de depredadores, e, bueno, teñen que facer unha limpeza da zona sementaria, despois tamén, pois, incluso protexela ou facer algún tipo de traballo para que esa semente quede aí. Claro, e logo habrá os millóns e millóns de sementiñas que hai que botar, non? Sí. Planificadas, non todas xuntas, habrá que cada cousa, cada banco tendrá o seu plan, non? E o seu protocolo de accións e de traballos, non? Entendo. Sí, aí cada un dos bancos hai cofradías que necesitan mercar semente, hai cofradías pois que teñen a mellor algún banco con semente e poden facer rareos, aí cada unha irá pois mirando o que necesita o mellor para o seu plan. O mellor para o seu plan. Si, hai tamén comentar que somos conscientes de que a compra de semente é un dos factores limitantes pois a corto plazo, non? A corto medio plazo, porque todas as cofradías van a necesitar o aporte de semente. Aí tamén estamos traballando cos proveedores de semente, estamos pois sendo a ponte, sendo o nexo de comunicación para intentar organizar esas compras, intentar pois garantizar ese abastecemento e que pois cada entidade teña acceso a certas partidas de semente e as empresas tamén poidan ter un cronograma, podan ter unha planificación para poder abastecelas dunha forma pois constante e sen tempos de espera demasiado dilatados. Eu creo que queda claro. Que axudas van a ter as mariscadoras por cese de actividade? Están contempladas, das que, lógicamente, son unha cuestión voluntaria, as que compran os requisitos, vai haber axudas por parte da Consellería dentro destes plans de recuperación? Sí, bueno, non é correcto chamarlle axudas, porque ao final isto é un convenio de colaboración con a entidade. O que si vai haber... corríxame o lenguaxe, Bueno, pero é complicado. É complicado, no tema da administración, a verdade é que a veces é complicado, pero non. Aquí o que se trata é, no marco do convenio, os traballos hai que realizalos, hai que baixar a playa, hai que traballar, hai que facer esas limpezas de algas, limpezas de depredadores, pois esas sementeiras, o sea, a praia hai que baixar todos os días se queremos recuperar os bancos, e as entidades son as máis conscientes e son as que están implicadísimas nesta tarefa. Pola nosa parte, o que facemos é, para aquelas traballadoras, personas mariscadoras, que non teñen dereito ao cese de actividade do ISM, ao paro, por decirlo para que a xente, para que os hospedadores o entendan, pois se lle establece unha cuantía de 14,5 euros por xornada de traballo con 12 días ao mes, máis ou menos serían 700 euros a un mes, para compensar eses traballos que teñen algunha cuantía coa que poder, pois, por exemplo, afrontar esa cuota do ISM que todavía a día de hoxe non está bonificada, a día de hoxe, despois de meses oindo que se lles vai a bonificar, porque hai que entender que está reclamada a exención. Nos reclamamos xa en marzo. A verdade é que tamén desde as federacións se lles reclamou e, bueno, é unha vontade política e querer facelo. Si ben é certo que dende o ISM se dixo que se lle iba a bonificar. Todavía non se materializou e urxe que se faga, e que se faga ademais con efecto retroactivo dende que se cesou a actividade. Hai que pensar que estas persoas traballadoras non teñen ningún tipo de ingreso da súa actividade extractiva. Os bancos están pechados e nos habilitamos esta posibilidade de compensación para que teñan algún ingreso derivado dun traballo que teñen que facer tanto as que estén no marco do convenio como as que estén en cese de actividade e teñen que baixar tamén a praia a traballar. Pero a cuota do ISM sería bo que non a tuveran que abonar, non? Sí, sería... Axudaría un pouco nesa... Mais que vos sería xusto. Sería de xusticia... Mellor, eses matices non que non a tuveran que abonar, porque ahora mismo, pois eso, non teñen ningún tipo de ingreso e teñen que religiosamente 3 mes tras mes pagar esa cuota. Que outras axudas ou que outras colaboracións vai haber por parte da Consellería ou do Goberno da Xunta de Galicia para co sector dos mariscadores? Vai haber un pouco de formación, vai haber, digamos que, formación en outras materias, na digitalización, na concienciación de
de especies, digamos que depredadoras para poder eliminalas. Vai haber por aquí algo máis de formación ou non? Bueno, o plan que estamos falando, estes convenios de colaboración, estes 23 millóns de euros, donde o núcleo pois son os convenios. Hai outras partidas para compra de semente, para reforzo de encomendas de xestión. Aparte desto, isto é un plan extraordinario. Aparte deste plan extraordinario, temos todas as axudas e todos os, digamos, proxectos ordinarios a disposición do sector. Temos unha orde de formación que este ano quitamos a principio de ano e que a quitamos, está aberta todo o ano e tamén financiamos o 100% dos cursos para que todas as entidades poidan solicitar os cursos de formación, o que acabas de decir encaixa perfectamente nas que poden pedir. Temos tamén axudas á rexeneración para aquelas cofradías que a mellor non están afectadas. Claro, que non están incluídas nestas 25, pero temos outras moitas cofradías que seguimos atendendo e que seguimos poñendo a súa disposición ferramentas para que poidan atender e que poidan mellorar os seus bancos. Temos axudas á compra de semente, temos moitas outras axudas dos GALP, temos o noso plan ordinario de subvencións a disposición do sector, tanto o sector do marisqueo como da acuicultura, como da pesca. Temos un paquete de axudas para que atender as necesidades de todos eles. Claro, e dentro deste plan extraordinario para a recuperación do marisqueo polas afeccións das riadas ou das chuvias, ahora mismo, que datos pode darlle a audiencia no sentido de cofradías, convenios solicitados, cuantías máis ou menos de... Pois mira, aquí por exemplo, na ría de Arousa, non? Na ría de Arousa hai das 18, 8 son daqui da ría de Arousa, pois ao importe máis ou menos entre todas as cofradías de Arousa roza casi os 5.600.000 euros entre todas. As persoas que se acollen aos convenios son 556 profesionais, van a ser persoas que van a estar traballando e que van a estar, os convenios van a compensar os seus traballos nos bancos. Sementeiras han pedido 14 millóns de semente autóctona, é dicir, babosa e fina. Para a xaponesa non poden ir no marco destes convenios, vamos a quitar outra orden de axudas para que tamén poidan comprar a mesa xaponesa. E tamén hai unha intervención técnica na franxa intermareal que supera os 11,5 millóns de metros cuadrados de superficie. Iso aquí en Arousa. Despois, por exemplo, en Muros Noia, entre as dúas cofradías hai un investimento de casi 2 millóns de euros, 1.600.000 para Noia, máis de 350.000 para Muros. Aquí estarán hasta 200 mariscadoras de Noia, 71 de Muros. Aquí solicitaron 10 millóns de unidades de ameixa. Tamén decir que estes son datos a día de hoxe dos convenios asinados, pero tamén os convenios son ferramentas vivas, é dicir, se no transcurso de este ano e do que ven hai algún tipo de necesidade nova ou algún tipo de incorporación ou hai que correxir algo ou hai que incorporar algo, son instrumentos administrativos que, como calquer instrumento administrativo, como calquer proxecto, se pode modificar. Se pode modificar, sí. E o bo que ten os convenios de colaboración, ademais, a diferencia das axudas, ti cando faz unha orden de axudas, normalmente ti cobras a orde de axudas cando realizas o proxecto, é dicir, se che concede, o executas e despois se che paga. O bo destes convenios é que nos permite primeiro, pagar con efecto retroactivo, é dicir, desde que empeza o cese de actividade, unha vez que asinamos os convenios, se lle paga todo ese tempo para atrás que xa estiveron traballando. Pero ademais, nos permiten facer pagos bimensuales, co cal podemos ir facendo pagos parciais cada 2 meses e que as entidades e as persoas reciban as cuantías dunha forma periódica e non ter que esperar ao final da vixencia do convenio. Eso alivia moito. Sí, co cal, digamos, a ferramenta do convenio, o convenio de colaboración, é un instrumento flexible, é un instrumento que se adapta perfectamente ao que necesitan os nosos bancos marisqueiros para recuperarse e ao noso sector para que poida traballar. Bueno.
Non sei se nos quedan máis cousas por decir sobre o plan de recuperación. Non sei como están indo a recuperación nas outras, ou que datos ten de recuperación dos outros bancos marisqueiros que non foron afectados. Como se está, digamos que, recuperando ou como están funcionando os outros bancos? Os bancos que non foron afectados polas choivas ahora mesmo están sometidos ao seguimento ordinario por parte dos técnicos. Máis ou menos non hai unha non vemos, si, máis ou menos coas tendencias que tiñan hasta ahora e non vemos ningún tipo de desviación co patrón que tiñan pois hasta día de hoxe, máis ou menos. Pois xa che digo, aquí pois cada día pois é un reto, cada ría vese sometida a múltiples cuestións que non se poden prever, non? Un día pois hai un problema con as ouxas ou unha choivas que poidan afectar a salinidade. Entonces, bueno, esas son as tendencias. En estas cousas sempre hai que ser moi prudentes coa información técnica que é a que vale para valorar como está evolucionando os bancos, pero sempre coa prudencia de tamén ter en conta que hai factores que non se poden prever. E está previsto que as outras cofradías afectadas que todavía non firmaron o convenio que o poidan presentar e que se poida asinar, non? Se podría asinar, o que pasa que, a ver, a realidade de cada cofradía tamén é distinta. Por exemplo, unha cofradía onde o marisqueo, a mellor, si se veu afectado, pero o volumen de persoas mariscadoras é baixo, esa cofradía ten outros recursos e outros, pois ao mellor non... Vai tirando, non? Bueno, vai tirando, ao mellor non necesita o convenio de colaboración para poder atender as súas necesidades. O convenio de colaboración, como calquer solicitud de administración, non é obligatorio. O que si nos temos a vontade de pôr a disposición de todo o sector que o necesite aquelas cubrir as súas necesidades, non? Darlle todo aquilo que necesite para que poida atender e poida dar cobertura a todas as accións que teña que realizar para a recuperación dos seus bancos. Señora Villaverde, empezamos a ir mal de tempo para as cousas que me gustaría que abordar con vostede, pero en que consiste esa proposta para adaptar a protección social das mariscadoras, neste caso de cesamento de actividade que foi solicitada a dous especialistas das Universidades de Santiago e da Coruña? Mira, a Xunta de Galicia, o Goberno galego, ten a competencia exclusiva no marisqueo, vale? Isto creo que xa levamos oindo moito tempo. A competencia exclusiva no marisqueo significa que a Xunta é a competente para ordenar, para autorizar, para regular a actividade do marisqueo. Pero a protección social das persoas mariscadoras é un tema do Goberno central, é un tema da Seguridade Social, neste caso, do Instituto Social da Mariña. O que estamos vendo, sobre todo despois dos episodios do ano 23 e dos episodios deste ano, é que a protección social que teñen elas non funciona. Elas pagan religiosamente cada mes a súa cuota ao ISM e cada vez, cando hai algún tipo de incidente, cando hai algún tipo de evento que perxudica a actividade e que compromete a extracción do recurso que elas non teñen ingreso, vemos que cada vez son máis as que quedan desprotexidas. Eso é porque o sistema actual está pensado para os traballos en terra, tipo comercio, tipo construcción, pero non para un traballo que se realiza no mar. O traballo do marisqueo está sometido a ciclos. É un traballo que, aínda que hai que realizalo todo o ano, a actividade extractiva non se realiza todo o ano. Elas solamente teñen ingresos cando van a extraer. Co cal, nos o que reclamamos e o que propoñemos, traballamos con dous catedráticos, un da Universidade de Coruña e outro de Santiago de Compostela, que fixeron un traballo magnífico. O que propoñemos é o cambio no sistema de protección é como dous sistemas de protección distintos, dous modelos. Un modelo ordinario, onde as mariscadoras poidanse traballar normalmente nun ano normal, teñan esas actividades de extracción e poida haber unha veda donde elas se vexan protegidas socialmente, teñan unos ingresos, aínda que non teñan esas actividades de extracción, e depois tamén un sistema de protección extraordinario para aqueles eventos como os que acabamos de sufrir. Xa non falo solamente de mortandades, falo de mareas vermellas ou determinadas situacións onde elas, por motivos ajenos e totalmente sobrevidos, non poidan extraer, pois que ese sistema de protección as protexa e sea
inmediato, é dicir, que non teñan que estar como ahora esperando interpretacións do ISM, porque ao final, aínda que os que estamos no mundo máis ou menos entendemos as cousas, trasladar a realidade do mar a veces a sitios de terra é moi complicado. Costa. Que sea, como che digo, inmediato, que sea continuo, que non haxa períodos que non se vexan, se las pagan todos os meses, teñen que estar protegidas cada vez que o necesiten. E despois que sexa real, que se adapte á súa realidade. Esa é a nosa proposta. Fixemos unha xornada para presentarlo aos representantes das entidades, foi ben aceptada e agora, o seguinte paso vai a ser leválo ao Consello Galego de Pesca e a ver que opinan, porque nos aquí facemos as cousas sempre da man deles e nos gusta consensuar as nosas propostas coa seu parecer. E logo que decida Madrid que en estas axudas á recuperación dos bancos marisqueiros, axudas do Goberno Central hai algunha? Non, a verdade é que nos sorprendeu porque nos declararon zona gravemente afectada por unha incidencia de protección civil. O ISM non e axudas tampouco? Tampouco, fomos no mesmo Consello de Ministros que Extremadura e Andalucía, ali si deron axudas, aquí non foi convocado ningún tipo de axudas, nin de ferramenta, non chegou nin un solo euro. A única administración que está poñendo cartos encima da mesa, axuda e apoio constante é a Xunta de Galicia. Que facemos co furtivismo? Que se pode facer? A parte de perseguirlo, que se pode facer? Combatelo. Aquí hai que concienciar. Hai que concienciar porque se os produtos que se obteñen a través desas prácticas ilícitas, desas prácticas ilegais, chegan a terra e hai que nos merque, pois o problema síguese amplificando e o problema vai a seguir repetíndose. Aquí o que hai que facer é concienciar, o consumidor ten que entender que se hai unha veda é porque hai unha especie que se está reproducindo, hai unha especie que necesita un tempo para poder recuperarse, para poder desarrollarse nesa ría e, sobre todo, hai que esperar a que se acabe esa veda porque se non respetamos eses tempos, se non respetamos esas vedas, a actividade non vai a ser sostible a medio e longo plazo. Co cal eu o que pido é que se respeten agora que empezamos coas vedas do centola e do boi, non? Correcto. Ahora mesmo empezamos con estas vedas de especies que son fundamentais para a economía do noso sector pesqueiro, se alguén durante estes 2 meses lles ofrecen unha centola galega, que non a merque, porque está en veda, que espere hasta novembro para hasta que se abra outra vez. Exactamente. Eso perxudica a todos, non só ás especies, aos recursos, sino que a toda a economía. Sí, porque ao final é un dano que se fai ao sector, exactamente. Ahora mismo, por exemplo, co tema do polvo estamos vendo o uso deses cacharros de plástico. Normalmente o polvo péscase cun arte moi sostible, un arte dirixida especialmente a esta especie, que é unha nasa polvo, e, sen embargo, estamos vendo como están proliferando eses cacharros que as femias usan para desovar, e cando os retiran a femia, máis todos os ovos, o que se está danando a reproducción da especie e, polo tanto, se está danando a existencia de polvo nas rías nos seguintes anos e se está comprometendo económicamente ao sector. Entonces é unha actividade totalmente unha lacra que entre todos debemos combater e debemos intentar eliminar. Chegamos un pouquiño ao final deste camiño. Señora Villaverde, non sei se o que lle gostaría decir a vostede como resumen ou como do que eu non lle preguntei porque non nos dou tempo para a audiencia de Canarias Baixas que nos estarán vendo nas rías de Muros, non a Ría da Losa e na Ría de Pontevedra. Que lle quere decir vostede ao sector para este verán? Bueno, aínda que a mí gustaría incidir no tema do marisqueo, acabamos de firmar ahora mesmo os convenios de colaboración e non é máis que o inicio do traballo que temos que realizar entre todos. Ahora mesmo quédanos non solamente estes 6 meses, quédanos un ano e medio, 2 anos onde temos que traballar todos da man, temos que colaborar e temos que arrimar o ombreiro e entre todos recuperar esa actividade que é estratégica para estas rías e ademais para toda Galicia.
E tamén gustaríame pois poñer en valor esa representación en Bruselas, esa oportunidade que temos para levar a voz de Galicia, tanto do marisqueo, pero tamén da pesca e da acuicultura galegas a Bruselas, e poder pois loitar e poder aportar toda a información e facer un traballo pois como que facemos sempre, non? Pois con todo o noso esforzo, con todos o traballo dos nosos técnicos, e levar toda a información para poder defender os intereses da pesca, da acuicultura e do marisqueo galegos en Bruselas, e que as normas, os textos e as leyes que salgan dali, pois que se acomoden e que sexan o que realmente necesita o noso sector para ser cada vez máis competitivo. E que nos teñan máis en conta como primeira rexión pesqueira de Europa. Como primeira rexión. Lle desexamos, lle damos moitas gracias e lle desexamos un bo verán e que os recursos se vayan recuperando o antes posible. Iso esperamos. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Marta Villaverde, conselleira do Mar. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos un instantiño e recibimos a José Portas, presidente de Discarlos. Non o perdan, que ten moito que contar sobre as mellores carnes de vacuno deste país. Ahora mesmo.